persoas migrantes en situación de irregularidade administrativa, quere, en primeiro lugar, amosar a nosa solidariedade e agarimo coa nosa compañeira, traballadora incansable na defensa dos dereitos das persoas migrantes. Amosar o noso pleno convencemento de que as súas actuacións non persiguen un aproveitamento en beneficio propio do seu traballo coa poboación migrante en Santiago e Galicia. Ao contrario, Laura ten contribuído á integración de moitas persoas inmigrantes vinculadas ao Foro Galego de Inmigración. Por iso, solicitamos de forma urxente a desestimación e arquivo da causa aberta contra a nosa compañeira. En segundo lugar, queremos manifestar que pola propia legislación de estranxería, para poder ayudar a persoas migrantes en situación de irregularidade administrativa, as persoas e entidades que traballamos con este colectivo vémonos na obriga de adoptar mecanismos que nos permitan superar as dificultades que o exceso e a complexidade de documentación que se lle exixe ás persoas. Forma parte do noso traballo cotián e non pode ser que estas actuacións, como por exemplo facilitar un empadroamento ou un proceso de arraigo, se convirtan en obxecto de persecución policial contra esas persoas ou entidades. En terceiro lugar, queremos denunciar que actuacións tan lamentables como esta, dirixida contra Laura, obedecen, unha vez máis, á criminalización da poboación inmigrante e que se traducen na persecución sistemática cara a este colectivo na Galicia. Esta persecución inclui identificacións por criterios raciais en lugares públicos de uso habitual. Tamén observamos abraiadas as detencións domiciliarias de persoas migrantes, como si delincuentes perigosos se tratasen. Nestes casos, as persoas son levadas aos centros de internamento de estranxeiros, o CIE, de Madrid ou doutras partes do Estado, co correspondente gasto que supón esta actividade represiva. Esa actividade represiva esténdese tamén, por último, como no caso da nosa compañeira, as persoas e entidades que axudan o colectivo de persoas inmigrantes en situación de irregularidade administrativa, especialmente aquelas que, como este foro e como Laura, defenden os dereitos humanos e constitucionais destas persoas e denuncian as accións represivas intolerables que sufren por parte dos poderes públicos. Non pode ser que axudar a inmigrantes en situación irregular sexa delito e, polo tanto, solicitamos de forma urxente a desestimación e arquivo da causa aberta contra Laura Bugallo.